Rianxo foi escenario un ano máis da celebración do Día de Galicia por parte do PSDG-PSOE. Ante o busto de Castelao no Paseo da Ribeira deronse cita centos de simpatizantes e militantes desta formación política, encabezados polo seu secretario xeral, José Ramón Gómez Besteiro. Comezou a súa intervención como non podía ser doutro xeito, cunha emotiva lembranza para as vítimas do naufraxio nas Illas Malvinas, para quen pediu un minuto de silencio. O día de celebración do Día de Galicia, 25 de xullo, pero é verdad que a textura tamén nos inunda o falecemento e as víctimas do incidente de Malvinas, do desafundimento de tantas persoas perderon a vida, e para todas elas, para ese mar que tanto nos dá, pero que tamén tanto nos rouba, quería pedir un minuto de silencio que romperemos ao final con un aplauso ben sentido de cariño, de agarimo de todos os socialistas galegos. Tamén lembrou a Castelao, a quen segundo el Galicia debe tanto, pois mantivo acesa a luz dunha Galicia esperanzada, incluso nos momentos máis escuros. E é para nós sempre unha feliz oportunidade de estar aquí en Rianxo, ese lugar tan vencellado á nosa celebración do Día de Galicia, e eu síntome especialmente orgulloso de que sexa así. Facémolo como lembranza a Alfonso Daniel Rodríguez Castelao, a quen Galicia tanto lle debe e que mantivo acesa esa luz dunha Galicia esperanzada incluso nos momentos máis escuros. A través da súa figura sirva tamén a lembranza para todos aqueles homes e mulleres que, á súa maneira, fixeron de Galicia e foron Galicia cando estaban máis alá de Galicia. Con anterioridade, como é tradición, realizouse tamén a ofrenda floral ao pé da estatua do intelectual galeguista, na que Besteiro estivo acompañado do secretario xeral da Agrupación Socialista de Rianxo, Óscar Rial.